Nas estradas vemos cada vez máis coches eléctricos, seguen gañando adeptos e acaban de asinar o mellor mes de marzo en vendas. Matriculáronse máis de 12.500 coches 100% eléctricos, que son un 50% máis que no mesmo mes do ano anterior. Se non hai máis condutores que se animen a facer o cambio é pola falta de puntos de recarga. En Galicia temos un grande avance nese aspecto, a posta en marcha do primeiro corredor de electrolineiras de carga ultra rápida, Nuria. Sí, tan rápida, Carlos, como que os condutores van poder continuar a súa marcha en poucos minutos. Entre 5 e 20 minutos serán necesarios para poder recargar a batería en función da potencia precisamente desas baterías. Esta estación do Burgo é a primeira que se pon en marcha dentro dese corredor de electrolineiras da AP9. Haberá unha cada 37 kilómetros entre Tui e Ferrol, en cada unha das estacións de servizo da autopista. Desta maneira avanzase na descarbonización, pero tamén se dá resposta a unha bella reclamación dos propietarios de coches eléctricos que desta maneira van poder continuar a súa marcha en poucos minutos. Nun momento no que o conflicto en Irán está a disparar o prezo do diésel ou a gasolina, son moitos os galegos que buscan unha alternativa máis barata nos coches eléctricos. A idea de ter que estar pendente da carga constantemente pode botarnos para atrás, pero o certo é que cada vez é máis sinxelo vivir con eles. Prácticamente como funcionar con un vehículo que xa tes de combustión, simplemente implica nun viaxe, sí, planificalo hasta certo punto, pero fora deso, cargas na túa casa, podes ir a unha electrolineira, os recursos son os mismos. Ademais, o aforro é máis que evidente. 100 km en eléctrico cargando en propiedade, vale, na casa, estamos falando de en torno a €1,50. Existe tamén unha opción intermedia para aqueles que non queren un cambio tan radical. Son os coches híbridos ou híbridos enchufables que combinan motor tradicional co eléctrico. Fas un viaxe sin planificar, vale? Tes o motor de combustión e podes ir, pois como ibas hasta ahora, repostando en cada gasoliñeira e logo día a día facelo en eléctrico. A chegada de novas marcas chinesas está a colapsar o mercado, xerando dúbidas, por exemplo, sobre a suministración de pezas de recambio o día de mañá, pero o certo é que as ventaxas gañan aos riscos. Entre elas, por exemplo, as axudas que temos para a compra destes vehículos. Podemos optar, por exemplo, axudas autonómicas ou nacionais. Ademais, podemos entrar no centro de todas as cidades do mundo sen ningún tipo de restricción.